Así quedou o Paseo do Rato tralo paso da borrasca Olivier o pasado mes de abril. E este é o aspecto actual tras as obras acometidas pola Deputación. O presidente José Tomé, canda o alcalde de Lugo Miguel Fernández e o deputado de Medio Ambiente Carlos López comprobaba este martes o resultado dos traballos executados pola empresa pública Traxa. Tan rápido como podemos, a administración non é tan rápida como a veces cando vai a decide comprar unha cousa, saca do diñeiro do bolsillo, compra, na administración hai que facer as cousas de outra maneira, pois decidimos facer o procedimento máis rápido, tamén queríamos con máis seguro e de calidad, que queríamos que fora unha recuperación de calidad do paseo, non? A intervención supuxo o arranxo das marxes do río, a construción de diques, o recheo e a reposición de pontes e pasarelas de madeira, ademais dos valados, para garantir así a seguridade das persoas usuarias. Dicir que aquí levou casi 1.500 metros cúbicos de xabre. Houve que recuperar, a parte de máis de 200 metros cúbicos de cachote, moita bioenxeñería, que son estes pauciños que vedes polas beiras para reter a terra. E se fixeron tamén trozos de beirado de pedra do río, porque habían caído, houve que recuperalos tamén. En definitiva, que tuvemos que poñer outra vez as novas pontes, recuperar todo, non? Na recuperación do paseo e da súa contorna foron investidos máis de 175.000 euros con cargo ao fondo de continxencia destinado a este tipo de emerxencias no orzamento provincial. O alcalde Miguel Fernández valorou a celeridade coa que se actuou. Isto demostra que, efectivamente, a colaboración institucional sempre dá bons froitos e, nese sentido, pois, se refería tamén, dentro de pouco, esta mesma zona se vai unir co Paseo do Miño, a través desa obra que estamos facendo coa Confederación Hidrográfica, como outra que faremos tamén dentro de pouco na zona alta do Rato e Fervedoira. Este espazo de lecer que pertence á Reserva da Biosfera Terras do Miño é frecuentado pola cidadanía que celebra tamén a súa recuperación. Ahora camiñase ben a ver que pasa este inverno, se non volve quedar todo como estaba. Para renaturalizar a zona aplicáronse técnicas de bioenxeñería sobre uns 87 metros cadrados do paseo e 66 metros de escollera.